Seguimos adiante, 11:27. Espera, déxame poñer no rótulo para aí estamos, alguén non me coñece. Estamos en directo, non só no tempo de programación local de Santiago, a nosa ampla área de influencia, sino tamén nas nosas redes sociais. Sempre que temos visita aquí nos nosos estudios, na capital galega, está de vacacións. Se xa que está facendo promo de vacacións. Isto merece un aplauso a xente que este na casa. Outro día fomos ata onde se celebra, porque é unha celebración, o programa Bailamos Celebrity, Bailamos Celebrity, que está arrasando non só outro lado da pantalla, senón tamén nas redes sociais, que se converte en trending topic por todo o que acontece ali. Outro día fomos de convidados, Ángela, Sara, Maiseu, a ver que pasaba aí, non? Nas instalacións de CTV, aí estaba o mestre de ceremonias conducindo aí a perfección este programa. E hoxe está con nós Juan Fuentes, benvido. Buenos días. Que tal estás? Ben, bueno, vacacións, pero a medias. A medias. Unha maravilla de vacacións porque houbo moito traballo este ano, sí, que para os que nos dedicamos neste medio sempre unha alegría. Sí. Entón aí, bueno, este mes permíteme escaparme un pouquiño, bueno, e vir a celebración, moi bendito a celebración de... É unha celebración? Sí, para mí sí. Bueno, imos falar de como chegas ti de todo a Televisión de Galicia, presentador de éxito, aí estamos rotulando, pero que un presentador de éxito na TVG, pero hai que falar de que se emitiu onte foi o segundo programa, segunda gala, sí, con rostros coñecidos da nosa pantalla, do cine, da interpretación, do humor, das redes. Non sei como estás vivindo estes dous primeiros programas, que sei que hai unha grabación xa máis feita, claro, pero segundo programa e con moitísimo éxito e trascendencia, Juan. Estamos encantados. Realmente vívese moi diferente dende dentro que despois na casa, analizando, porque os que somos críticos, analíticos, sí, que traballamos en televisión sempre, pues, sí, eres dos que te ves así apuntando, aquí dixen isto. Non tanto a min, son moi crítico comigo mesmo, pero sí, o programa en xeral. Tes a oportunidade, neste caso, de poder velo como un espectador, que para nós é o máis importante que hai, o espectador. Entón, tes ese ritmo, tes ese tempo, sabes que un domingo a noite, bueno, ves ese tipo de cousas, non? Realmente respiras dun xeito diferente que dende dentro. Dende dentro, eu estou pasando fantástico, sí, me parece algo super divertido. Tanto cando bailan, que disfruto moitísimo, porque se palpan eses nervios, bueno, esas risas, tamén nervios dos compañeros cando están a ver todo, como despois un pouco todo o sarao que se forma, porque son 12 monstruos da televisión, saben facer moita televisión, e entón, pois bueno, dende o drama ata a alegría, a risa, os piques entre eles. Eu paso moi ben, eu paso moi ben. Bueno, hai de todo. Está o meu veciño de Arzúa, Fran Cañotas, Luis Iglesia por un lado, Mandallo por outro, Eva Iglesia, o sea, hai unha recopilación de distintos perfis, algúns máis habituais, sí, a escenografía, Eva Iglesias, o arte, a música, e outros non tanto. Sí, diferentes perfis, diferentes xeracións tamén. Como ben dís, hai presentadores, hai comunicadores, hai comunicadoras. Temos un perfil máis serio, como pode ser, bueno, pensaba eu, Noelia Rodríguez, a compañeira que dá o tempo, que está facendo un traballo espectacular, sí. O mesmo xente como a Luis Iglesia, máis serio na súa interpretación, ou Eddie de Fisterra, que todos o coñecemos por un famoso reality, bueno, o reality máis famoso que hai. Está arrasando, Sí. Popularidade. No, en redes, eu non entendo moito das redes sociais. Son un dinosaurio analóxico nas redes sociais. As utilizas o mínimo imprescindible. Sí, utilizo moi pouco as redes sociais, pero sí que estou flipando un pouco con todo o que se está a ver, a comentar. A nivel nacional, Juan. Sí. O sea, dous programas e dous trending topic a nivel nacional, con todo o que acontece, que todo que cadra co formato, que si fútbol, que si tal, sí, que si cual, que si película de la semana, que si Gran Hermano, que si debate. Sí, algunha serie que está a arrasar tamén. Algunha serie. Onte era un día complicado, que íbamos contra a final do Mundial de Clubes. Que cuidado. E funcionou moi ben. E en redes, realmente, parte do éxito é que varios dos concursantes pois arrastran masas de seguidores en redes sociais. É o caso de Roy Méndez, un fenómeno musical, pero que... Sí. Estivo por aquí, estivo nesa mesma silla e pouco tempo. Pois estou descubrindo unha persoa increíble, con Roy. Miguel Mandallo, que é un fenómeno, que hai tropecentos mil seguidores tamén. En TikTok, creo que pasa dun millón, eu aí me perdo, porque son dos vellos que non ten TikTok.
E despois está o fenómeno tamén, bueno, Eva Iglesias, pero está tamén o fenómeno Edi Insua. E de toda a xente de fora de Galicia que coñece a Edi por ese reality, que son fans de él, máis da súa parella, que estaba no reality tamén de Violeta, que se están achegando a este programa e ves certos comentarios en redes, que non son de ler moitos comentarios, porque non entro moito nas redes, pero que están a descubrir un formato, están a descubrir incluso unha televisión que lles gusta. Bueno, estivemos, insisto, nunha desas grabacións. Canto pode durar dende que... Claro, porque eles teñen os seus ensaios durante a semana, é un formato que se condensa en 2 horas de domingo, pero que os participantes, non sei ti como presentador e demais, pero canto acuden? Contanos un pouco as entrañas. Eu son o afortunado. Eu son o grandísimo afortunado, porque eles, segundo teño entendido, eles van... Según che contan. Sí, 2 xornadas a adestrar, a preparar as coreografías cos profesores que teñen, que son unha maravilla. 2 días a semana. Sí. Pero que ocurre? Que eu vendo o nivel que están demostrando, penso que ensayan moito na casa, pola súa conta. Estamos a falar de xente que eu sei que son traballadores que preparan as cousas, por exemplo, a Noelia Rey, a Noelia Rodríguez, a María Mera, a Luis Iglesias, non nos vas coller nunca nun renuncio, é dicir, van preparar ben as cousas profesionalmente. Pero outra cousa é bailar. Eles podían ter a decisión de decir, bueno, un programa de baile, me contratan, hai que facer un pouco de show aquí, e xa está, fago coreografía un pouco por riba, un pouco por baixo, e dá igual. Pero realmente están demostrando non só ser traballadores, senón a medida que o espectador vaya vendo os programas, vanse dar conta da valentía que teñen e que tiveron de enfrontarse a Bailamos Celebrity, porque estánse a expoñer diante dun xurado, estánse a expoñer diante do público, estánse a expoñer diante dos seus seguidores e haters, que tamén que nos hai moitos nas redes sociais, e están a ter unha valentía tremenda. Entón, están a traballar moito. Eu realmente vou o día do programa e durante esas 2 horas apreto todo o que teña que apretar para conducir todo aquilo e para que o espectador se sinta na casa, que é o que necesitamos e o que buscamos. Bueno, quen anda aí? A ver, vamos para atrás. Rebobinemos, Juan. Como chega Juan? Que estivo facendo Juan para que agora mesmo sexa ese presentador de éxito en distintos formatos da televisión de Galicia? Conta. Pois esa trayectoria aí. O que estiven a facer foi traballar. Traballar pico e pala. Traballar pico e pala. Sí, eu xo contei algunha vez, acabei no audiovisual por erro, eu equivoqueime a facer a matrícula da universidade por unha noite de... Bueno, equivoqueime. Unha noite compostelana. Efectivamente. De tuna. Acabei de milagro en comunicación audiovisual, ben é certo. Pero onde querías matricularte? Eu estudiei para mestre de música e a rematar os estudios en pedagogía, quedábame un ano de pedagogía, pero cometí un erro na matrícula e entón acabei en comunicación audiovisual e había que facer 2 anos porque era o segundo ciclo e dixen, bueno, pois agora pando aquí, porque intentei ir a marcha atrás, pero xa non me podía matricular en pedagogía. Entón, estiven ali un pouco como alucinando, porque era unha carreira nova, os meus compañeros viñan todos de xornalismo, de publicidade, a min todo me soaba a chinés, xa era unha persoa maior co resto dos meus compañeiros, me ilusionaba, era algo que me gustaba, pero hoxe xa non me vi aí. Eu decía, bueno, sí, eu acabo isto porque agora estou nisto, pero despois retomo a carreira da docencia e a música tamén. Pero, bueno, pouco a pouco fixera unir aí algo do audiovisual, estivera dando clases de audiovisual en colexios e institutos, unha iniciativa que era moi bonita, pero realmente foron as prácticas en Radio Galega o que realmente me enamorou. Aí xa notaches que, esto... Sí, aí xa me enganchou. O feito de que me deixaran, facía un programa con Belén Regueira e con Eduardo Herrero, esta radio, e un día me deron un micro e dixeron, tú que eres músico, sale aí contanos historias de garitos nos que se fai música, e a min, de repente, recoller historias e contalas foi algo que descubrí e que me gustou. Un erro, Sí. Bueno, e realmente tamén o inicio en televisión foi unha casualidade, porque eu estaba traballando en produción, eu teño a sorte de que traballei prácticamente en todos os departamentos que pode haber nun programa de televisión, co cal aprendes moito diso. Estaba en producción e Piñeiro, que ainda falábamos aí pouco del por anécdotas a radio, Super Piñeiro, foi quen dixo, eu quero que faga reportaxe na televisión. E dixen eu, pero saindo eu na televisión? Me dixo, sí. E me dixo, non quero salir na tele. O sea, a túa resposta foi non? Non, a mí me daba pánico, non quería, era algo que
que ata me daba certo pudor, porque moita xente que se preparara moitísimo tempo en xornalismo, na carreira, moitos compañeros, moitas compañeiras tiñan esa ilusión, e eu non, eu realmente estaba cómodo en produción, empezaba a me gustar escribir, empezaba a me gustar guión, e negueime, o que pasei me dixeron, bueno, pero é o posto que hai, senón vas a quedar na rúa. Entón dixen, bueno, pois, sí, Peña. E comecei unha época de reporteiro nun magazine de tarde, como estou agora, no Quen anda aí, e tive a grandísima sorte de que me deixaron facer, deron liberdade. Entón, fixe unha morea de reportaxes que me serviron de moitísima aprendizaxe e de xa collerlle amor profundo o oficio de contar historias. E depois plató de algo así máis singular, de algo de veña. Seguinte paso, deixamos a reportaxe. Sí, hai moitas idas e voltas neste oficio, sabémolo, quero dicir. De aí, fora para Madrid, estuve en Antena 3 nun programa tremendo, facendo reporterismo, facendo actualidade, política con humor. Volvín á Televisión de Galicia, volvín a casa con un reality con xubilados que en autobús. E de aí, pouco a pouco, pues, comezaron a vir formatos. Pues, non sei agora por orde, pero Criaturas, Na túa pel, unha morea de formatos diferentes, e Plató. Bueno, que Plató, empecé currando no Plató tamén, porque en Acompáñanos tamén facíamos moito Plató. Pero así como primeiro formato de Plató de estar ti só aí en Toperigo, vénseme a cabeza, pero igual non foi o primeiro. Sí, pero bueno, dos primeiros. Un concurso que se chamaba Pola Cara. Pola Cara. Que se grababa aí estos concursos que se grababan 5 nun día e bum, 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 Non sei se incidir nesa noite previa a túa matriculación. Podes incidir, non me acordo de nada. Pero chegaches, non sei se de empalmadas, se de tal, pero para facer a matrícula... No, tampouco fora algo así, extraordinario. Foi realmente un despiste burocrático, son un desastre para todo o que teña que ver cos papeles e todas estas historias a min se me escapan e, non sei, esgotar un prazo. Equivocarme. Tiña que marcar por enriba pedagogía, un erro nunha cruz. Bueno, que ten isto? Ahora que xa estás dentro, non te arrepintes, eso está claro. Non. Continuas jugando de música. Bueno, la xira de Roberto Vilares eras un dos que o acompañaban. Que queda da música dentro de ti? Tes un momento para a música? Bueno, estes anos teño menos e, de feito, gustaría meter máis. Que queda da música? Sigo formando parte da banda Balbina, que é unha banda que nos dá moitísimo, dende hai moitos anos, porque o público nos dá moito. Sigo experimentando tanto na xira de Celebration, que toquei cos músicos impresionantes comandados por Néstor Pardo, como en Continuation, que estábamos os dous nas partes musicais os no escenario, pois foi maravilloso, pero eu sempre me sinto un pouco farsante na música. É dicir, con toda a xente coa que empecé a tocar, eles son músicos profesionais, levan toda a vida tocando, síguense formando, síguense aprendendo. Na música non chega nunca un momento que dis xa son cinturón negro, xa está. E eu realmente cada vez teño menos tempo. Pero, si pudese escoller un xeito de vida, para min sempre sería a música. Banda? Sí, claro. Sí. Eu todo o que fago realmente na vida, todo o que fago é por levantarme polas mañás e por estar rodeado de xente e vacilar, rir, contar os problemas a un, que che conten os problemas. Eu todo o que fago é por sentirme outra vez no colexio, no instituto e estar rodeado de xente todos os días con cousas diferentes. Xente, borrollo... Eso é o que me gusta a mí. Ademais, pois ben definido. Que o mundo da comunicación e da música ten moito iso. Sí, por iso. Por iso eu creo que encaixo nesto ben, porque se me dá ben traballar en grupo. As audiencias. Isto é terrible. Na radio, de vez en cando, EGM, aquelas emisoras mal chamadas locais que non entramos, en fin. Pero na tele, eres dos de cada mañá, angustia polo que pasou o día anterior pola tarde, o luns que pasou en Bailamos... Angustia non. Angustia non. Pero levo casi 4 anos no Quen anda aí, un programa diario que non para nunca, nin festivos. Entón, eso fai callo. Quero dicir, non as podes mirar con angustia. E ademais que o Quen anda aí pois, funciona moi ben de audiencia, entón nos dá alegrías diarias. Para das audiencias, eu sempre digo que hai épocas, hai etapas, hai momentos nos que agobian máis, hai momentos nos que agobian menos. Eu sempre me preocupei máis de que o produto que fixéramos quedase ben.
de ter certos marcadores, aquelas persoas que saben que consumen televisión, a ti está che gustando o que estamos facendo, a ti non, a nós nos está gustando o que estamos a facer, onde podemos mellorar, onde non, e a partir de aí, que nos vexan ou non, unha vez que pasa o traballo, xa non depende de ti. Moi democrático, isto xa non depende de ti. Claro. Ti presentas un formato e afortunadamente funciona o que anda aí demais. Que formato eres onde te sintes máis cómodo ou que quererías probar? Porque a tele é moi versátil, é moi informativos, non me digas agora informativos. No, nunca o pensei, nunca o pensei. Tive unha etapa de 2 días, pero hai moitos anos. Mira, nunca pensei cal sería o formato que me gustaría presentar. Si o mellor, facer, producir, desenvolver. Eu escribí en diferentes formatos, e sigo facendo, facer algo teu, algo a túa autoría. Creador. Sí, xa fixen uns cantos, entón de cando en vez sempre dis, había que facer un formato isto, había que facer tal formato. Ves algunha idea, noutra canle, pois, noutro momento, nas redes sociais, que agora tamén nos dan moitas ideas, entón sempre estás pensando nisto. Realmente eu tive moita sorte de recaer na familia do Quen anda aí. Porque, sin eu pensar que ia ser algo no que estivese tan cómodo, realmente estou moi cómodo, moi cómodo. Primeiro porque é directo, e a mí o directo me encanta. Que el directo pon. Sí. E penso que o futuro da televisión, dos medios, debe ir cara aí sempre. O directo, non? Sempre que se pode. Bueno, porque no grabado xa hai outra moita oferta. Efectivamente. Entretemento, non? Sí, e temos en redes sociais, en 1000 dispositivos, hai unha morea de cousas que xa non sei nin enumerar. Primeiro porque é directo. Segundo porque é un equipo moi grande. Volvemos ao a mí me encanta chegar a un sitio e ver moitas caras, moitos amigos, moitos compañeiros, e poder falar do día, vacilar co fútbol, co baloncesto, co que sexa. A mí iso é o que me encanta. E terceiro, porque o Quen anda aí, o ser un magazine de tarde, no que ademais considero que un programa moi punky, é dicir, que imos ás veces un pouco contra todo tipo de escaleta cadrada, e aí o mérito un pouco tamén da directora e dos que estamos un pouco por ali, porque non nos vale, non nos chega con facer sempre o mesmo. Entón, sempre lle imos dar unha volta a todo. Pero realmente non deixes en un caixón de desastre, que ti tes preparado, pois ben, hoxe aprendemos un pouco de horta, ven un neurólogo a falar pois unha última investigación, pois que para botar peito mellor da unha universidade galega, ou para falar de certos sintomatoloxías ou unha enfermidade que pode aparecer xente, como algo de gastronomía, pero de repente, morro papa. Bueno, pois estás tú aí en directo. De repente hai un apagón. Bueno, pois estás ti aí. De repente chama a alguén que nos conta unha historia moi tola e que hai que darlle resposta. Bueno, pois estamos nos ali. E considero que nós somos pois, unha extensión dos salóns da casa da xente, e se podemos axudar a entreter, a informar, ou a, por exemplo, que eu recordo que o primeiro día que entrei no Quen anda aí, o primeiro ou o segundo día, chamou alguén que prender unha vaca. Que pasa moitas veces. Sí, bueno. Pero atopouse a vaca no directo. E a mí iso divírteme moito, estar en directo conectado coa xente. Canalizar a idiosincrasia de Galicia con este tipo de cousas, por exemplo. Sí. Porque Galicia ten as súas particularidades. Temos o noso xeito de ser, claro. A televisión de Galicia ten que ter eses ingredientes tamén, non? Aínda que queira ser un programa punky, pero ao final... claro, ¿no? ten que ser altavoz, ademais. Ten que ser altavoz. Eu, sobre todo, a min o que me gusta é poder acompañar, poder entreter a xente e, ás veces, poder axudala. Entón, para iso estamos. É que non estamos para outra cousa. E a fama, porque sair pola tele todos os días... pois ten a súa recompensa co público en si mesmo, non? Sí. Pero a mí me dixeron, rapaz, mira que triunfa, pero cos pés na terra, o sea... A ver, realmente non sei como contestarse a iso. Eu non noto, nunca sentín unha fama que a min me devolvese algo negativo, ou prácticamente nunca. É dicir, eu son unha persoa que a xente te coñece, pero te coñece como alguén da familia, e iso é algo moi bonito. Quen critica... Bueno, que non te vexa como cuñado, que ese sí que leva crítica. Pues, a verdad que me vexa como cuñado, pero non deixe de ser bonito tamén. É dicir, moitas veces coitei o de hombre, aí vai Juan, hombre, aí vai o de Quen anda aí, ou de outro programa, ou aí ven o de Televisión de Galicia, claro. E que ti es como a da casa. Entón... Non é fama, é familia, non? Efectivamente,
traballo con moita xente que, mellor, para eles sí que pode ser complicado pois estar un momento de relax, estar un momento no que a xente non lle veña a falar, pero realmente a min a xente que me ven falar habitualmente soe ser xente moi amable e que che di cousas para ben. Oye, a mí non me gustou isto do programa, a mí me gusta isto, a mí me gusta outro, ou coñézote daquel outro. Non sei, a mí francamente non me importa, salvo o mellor pois que queiras ir un día e poñerte en xirolas na praia, que alguén che diga, non son ni siquiera consciente diso. Controlar iso de que eres como unha persoa que te coñece a xente. Si total hoxe en día todo o mundo ten redes sociais e todo o mundo ensina a súa vida en redes sociais. Pero entendes que pode cambiar? Entendes que tes que loitar contra isto da fama de algún xeito a nivel interno ou non? Crees que a Cámara pode... Pode facer, entendo que pode facer que te cambie a ti como persoa. E entendo que mellor alguén que me coñece toda a vida podería decir, Juan cambiou un pouco, igual que nos pasa con outros oficios. Eu o que creo que si te pode cambiar máis é o feito dunha cousa. É dicir, sou unha persoa que do que máis podo presumir é de amizades, de amigos. Coñezo moita xente. E chega un momento que facendo este traballo coñeces a moitísima máis xente. E iso se multiplica dun xeito exponencial. E que ao final non tes tempo para cubrir as demandas de amizade. É dicir, antes tiñas máis tempo para estar coa xente. Eu entendo que é algo que nos pasa a todos un pouco por como está derivando a vida. Sí, sí. Eu, afortunadamente, agora mesmo estou traballando moito, ese é o verdadeiro éxito, é traballar moito, e vas gañando xente, vas metendo xente na tua mochila, xente na tua mochila, e vas tendo debes unha lista de teño que fazer churrascada, non vexo os colegas, mira, agora viña, eu no peor piso de estudiantes que estuven, no peor e no mellor, era xusto enfrente deste estudo. Aquí? Xusto enfrente, no quinto, sí, xa lle pido perdón aos veciños aí. No quinto de enfrente de aí. Sí, toda esa panda da universidade, acabo de abrir un WhatsApp, bueno, entonces, que? Porque hai un ano que non nos vemos. A min, no único que creo que me puido cambiar é no feito de meter máis xente na mochila, que é algo que me encanta, e ao final tampouco ter todo o tempo que quixeras para atenderlo. O tempo, Sí. O final é o tempo. Sí. Que, en fin. Oye, xa para rematar, veña. Por certo, pero unha reflexión que ás veces lle digo, dime. ás veces lle digo a xente cando xe di, no, a tele e tal. Para min, ao final, é como é un traballo. Non é máis que un traballo. Todos temos o noso traballo. Que ocorre? Que a mí me encanta. A mí me paixoa o meu traballo. E ademais temos a sorte de que de cando en vez sales e xogas no campo. E sabes que hai xente que está mirando o teu traballo. E se ti faz o teu traballo ben e a xente o ve, pois sempre te levas unha alegría. Pero non deixes ser un traballo como outro calquera. Para mí é así. Quitando a TVG, que ten a súa historia e que ten moito percorrido, pero se non existera a TVG e te dixeran, Juan, pois tes que escoller para presentar un programa do resto de canles da tele española, Mediaset, Antena 3, cal escollerías? Ui, non Mira tanto... que hai, O sea, eu... Si me Mira, das... quitamos o que está fora, limpámolo para o paro, pero ti colles o formato. Cal collerías? Pois mira, ahora mismo non sei que dicirse, pero algo que tivese verdade. Que é o que máis voto de menos en xeral no entretemento. Algo que teña verdade. Agora mismo non sei dicirse. Hombre, se tivese un pouco de comedia, un pouco de humor, se poder rascar un pouco... Comedia e verdade, a ver que hai por aí. Comedia e verdade... Por exemplo, fui unha persoa que non consumí moita televisión de rapaz ou adolescente. No, era dos de estar na rúa. Non consumí moita televisión, pero había un programa de televisión que sí que me enganchaba dende pequeniño, que era Caiga quen caiga. Pues tes perfil, agora que o No, é dices así que traballei coa xente que facía Caiga quen caiga, cheguei a facer a proba, un casting para Caiga quen caiga, ir na porta do Congreso dos Diputados. Recordo que foi cando se rescatara a banca despois da famosa crise económica, e eu foro con calcetín, preguntarlle aos políticos por que eu debera deixar os cartos nun banco, non nun calcetín ou debaixo dun colchón, montarme unha película, e fora ben, e me chamaran, e cando pensei que me chamaban para pedir as medidas do traxe, que era algo que me facía ilusión dende pequeno, porque unha persoa que acabei por isto por erro, pero non un programa que me gustaba. Que ocorre? No, chamaran para decirme que cancelaban o programa. Xusto na semana na que me incorporaba.
O que pasa é que o formato cambiou, volveu este ano, non? Pero foi nesta edición do No, eso foi hai... Foi antes, claro, porque este formato que veu non resultou de todo eso ben. foi hai 15, 16 anos. Vale. Sí. O sea, que foi... Quero recordar... Unha outra etapa de moito éxito, pero o final desa etapa. A final desa etapa, eu creo que foi unha etapa... Ahora non me lembro, pero creo que estaba presentando o formato unha actriz que se chamaba Ana Milán. Pode ser. Que durara un pouquinho. Sí, nada, foi sí. Reporteiro de cada quen caiga. Pero bueno, si non calquera formato deses de documentais de trens... De trens? Sí. Calquera cousa que me fixera viaxar e que fose así unha fricada de trens ou de barcos antigos el programa, Interrail. Algo así, sí que hai formatos destes por outras canles temáticas, non? Que son de trens históricos. Vas a Megas e sí, esto de programas aí que teñen o seu público, Sí. E a mí me entreteñen moito, pero ao final por egoísmo. Quero dicir, todo o que te faga viaxar, coñecer outra xente, outras culturas, e que teña aventura. A vida sin aventura non vale para nada. Traballo para viaxar. Claro. Con verdade e con comedia. Sí, pero sobre todo verdade. Sobre todo verdade. Bueno, Juan, que podíamos estar aquí charlando de mil cousas. Eres da Estrada, pero te criaches en... No, eu son de Santiago de Compostela. Eres de Santiago? Sí. O que se decía de un DSCBTV, de toda a vida. Que se decía de Santiago de Compostela de toda a vida. Picheleiro de toda a vida. Barbanzán de adopción. Vale. Sí, eu estaba... Xa te poñía de estradense. Pero... No, eu son de aquí, do lado das casas baratas. ¿Sí? De toda a vida. Sí. Así que a xente sempre ten... Teño a xente moi despistada. Hai xente que me coñece dende hai tempo e non sabe ainda de onde son. De Picheleiro. Sí, eu son de aquí. O que pasa é que, teño moita vinculación con Porto do Son, moitísima vinculación con Baroña, por parte da música, moita vinculación tamén con Boiro, con Cabo de Cruz, con Ribeira tamén. Entón a xente sempre me asociou un pouco máis da Barbanza que de Santiago, pero son de aquí. Tes recuncho favorito a túa cidade? Sí, a Praza de Mazarelos. Sí. Ali foi realmente onde me criei. Creo que un espazo único, unha maravilla, se ve a única parte da muralla da cidade medieval que queda en Santiago. Hai unha imprenta que pechou, foi noticia aí unha semana, pero que a mí me deu de comer moitísimo, que era Tórculo. Sí. Ali foi onde traballou miña nai toda a vida, ela traballaba en Mazarelos atendendo a todos os estudantes de historia, de filosofía que iban por ali, e eu me criei un pouco entre esa xente tola que viña con papeles, cos seus proxectos, e xogando co balón nunha praza na que non pasaba prácticamente un coche en media hora, entón podía xogar. Que bueno, pois lembranzas de pequeno, agora xa de adulto, pois xa está aí froito dun erro que non sei se foi tal, penso que foi o destino que lle fixo que asinara unha carreira que yo achegou a milleiros e milleiros de persoas cada tarde, tamén os domingos en prime time, para disfrutar dese formato que está arrasando como é Bailamos Celebrity. Gracias, Juan, por vir ata aquí, que nos vemos. Gracias a ti, parabéns, porque o que fai este home aquí é increíble. Está controlando todo, son, continuidade, redes sociais, cámaras. Pídeme plano teu. Ponme plano meu, aí está, fantástico, pon un teo agora. Que tío, continuidade e todo. É unha maravilla verte traballar. Graciña, Juan, unha aperta. Gracias a ti. Por vir, gracias.